Antón Patiño, que tes unha longa traxectoria, tanto en pintura como en escrita. Contanos un pouco ti, desde o teu punto de vista, quen é Antón Patiño. Bueno, eu dende moi rapaz centrei a miña actividade na pintura. O que pasa é que tamén me interesou moito o eido literario, a poesía en concreto, non? Pero sempre foi a práctica pictórica o eixo da miña actividade dende sempre, non? Distintas etapas, digamos, nun evoluir así constante, unha metamorfose dos intereses, pero sempre a pintura foi o eixo, aínda que mesturado tamén con actividades dentro da escrita, non? Da literatura, na poesía, no ensaio, e bueno. Digamos que eses inicios foron un pouco caldo de cultivo na libraría que tiña teu pai, que representaba teu pai en Vigo, que aí coñeciches a moitos artistas do movimento dos 60-70 de Vigo. Sí, efectivamente, en Vigo pois había unha actividade intensa, moitas faladoiros, moitas tertulias, quero dicir, e había un debate alrededor das cuestións. Estaba latexeando, digamos, as referencias á cultura dun xeito moi vivo, non? Entón, aí tiven a oportunidade de ver, efectivamente, de coñecer artistas, de ver as súas obras, e tamén de coñecer as técnicas pictóricas, e, bueno, ese sí que foi un estímulo decisivo, desde logo, para o comezo do meu traballo, que logo fui desenvolvendo despois, non? E se falamos de técnicas pictóricas, paleta cromática, como é a pintura de Antón Patiño? A pintura pois, desenvolve unha poética dentro do que podemos chamar a abstracción simbólica. Con relación aos datos do real hai unha peneira subxetiva, e logo hai unha traducción desas sensacións a través do grafismo, do xesto, das cores. Bueno, hai un vocabulario propio a partir desa resonancia, non? Pero sempre dentro do que se pode definir como abstracción expresionista, non? Que pode ser en algún momento máis perto da pintura de acción, noutros está máis claro tamén as alusións a unha determinada iconografía, non? Sempre cultivando unha dialéctica entre abstracción e figuración, digamos. E agora, para rematar, en que proxectos andas metidas? Escoitei por aí un libro de Que hostia din os rumorosos. Contanos un pouco cal é a túa parte neste collage, neste libro collage. Sí, trátase efectivamente dun libro collage, e a miña participación xunto a Demetxu Lamas no eido visual, darlle unha fasquía, digamos, visual no deseño gráfico, na configuración tipográfica, no libro, non? Dos amigos do Grupo de Comunicación Poética Rompente. E, bueno, pasaron moitas décadas desde que les fixeron aquela primeira incursión moi rebuldeira, moi na literatura galega, que foi tal vez a manifestación vanguardista máis intensa dentro das accións poéticas, non? Porque sempre buscaron darlle a poesía unha dimensión de presenza física, corporal, de festa, de antroido, non? Entón, a parte nosa, nese espectáculo, era colaborar na posta en escena deses manifestos poéticos, porque realmente o posicionamento deles é iconoclasta, provocador, e, bueno, que tantos anos despois volten, xuntáronse de novo e pediron a nosa colaboración, tamén a de Julián Hernández, de Sinestro Total, que fixo o limiar do libro, editado por Elvira, e que agora vai comenzar unha xira de presentacións a través de librerías e de fundacións culturais, e tamén a través dun espectáculo do propio Rompente que vai ter o mesmo enunciado do libro, non? Ese enunciado provocador que hostia din os rumorosos, non? Que en sí mesmo sea unha declaración de intencións perturbadora, non? É como se
quixeran asitar un pouco de novo outra volta o panorama que xa conseguían movelo moito, removelo, rompente tamén un nome expresivo dese posicionamento de vanguardista, non? Daquela, non? E xa para rematar, dúas citas, unha ata o día 30 e outra o día 3, as dúas no Castelo de Pambre. Contanos que hai aí. Agora xa ao día 30 non me acordo. Ata a exposición que tes vixente, ata o día 30. Bueno, é certo, sí. Porque claro, non me acordaba no sentido, bueno, da noite de San Xoán tamén da resaca, digamos, da noite de San Xoán, pero sí, remato eu a miña exposición Cartografía Simbólica no Castelo de Pambre, e de seguido, que iso acontece o día 30, o día derradeiro, digamos, para a mostra, e despois xa o sábado comeza a mostra de Menchulamas Vieiros da Cor. Ese mesmo día a inauguración da exposición de Menchulamas, cara ás 12 da mañá, e logo de seguido a presentación do rompente cun recital deles, non? Entón, vamos, é unha cita, penso que moi pracenteira, moi recomendável, sobre todo tendo en conta a beleza paisaxística da zona, vamos, o que representa a memoria histórica, o castelo, ese diálogo entre cultura viva e ese espazo, digamos, suxestivo e máxico, non? A natureza, insisto, que moi, vamos, como en realidade toda Galicia, non? Pero vamos, ali ten unha expresividade de seu, non? E logo que hai un grupo activo defendendo unha cultura viva tamén no rural, non? E de recoñecemento da memoria do lugar, coñecemento histórico, e logo ao tempo tamén facendo actividades. Entón, a verdade que non se pode pedir máis. É unha cita, eu penso que efectivamente ímolo pasar ben ali. Ademais, para empezar o verán con bo pé. Sí. Sí. Aparte que temos todos gañas de actividades, digamos, reais, non só a través da comunicación de pantalla, non?